Punto sexto. Proposta de acordo que formula o Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación ao sobrecuste que supón para os concellos os gastos de limpeza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica. Moción sobre o sobrecuste de gastos de limpeza e desinfección dos centros educativos. Tras numerosas queixas e dúbidas trasladadas á Deputación Provincial de A Coruña por moitos alcaldes e alcaldesas e co objetivo de aclararse os traballos de limpeza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica ou corresponde á Administración Autonómica ou aos concellos, polo presidente da Deputación encargouse ao Servicio de Asesoría Xurídica do ente provincial a elaboración dun informe. Pois ben, este informe conclúe que a competencia de limpeza e desinfección dos colexios para cumplir cos protocolos de prevención do COVID-19 corresponde á Xunta de Galicia. Do sinado informe, en síntese, derívase o seguinte. Ao respecto de medidas sanitarias, a competencia sanitaria está regulada na actualidade na Lei 8/2008 de 10 de xullo de Saúde de Galicia, cuyo artigo 48 non deixa lugar a dúbida cando establece que entre as prestacións de saúde pública atópase a prevención e control das enfermedades transmisibles. Dado que o propio documento que contén as instruccións da Xunta reflicte que ditas medidas de limpeza e desinfección teñen como finalidade precisamente a prevención e control dunha enfermedade transmisible, a infección respiratoria causada polos SARS-CoV-2, estamos ante unha medida de saúde pública que debe ser debidamente implantada pola Administración Sanitaria competente, que neste caso é claro autonómica. A máis abundamento era resaltar que nin a normativa de ámbito local nin a Lei de Saúde Pública, artigo 80, atribúen competencia algunha en materia de sanidade a favor das entidades locais en relación á implantación e execución das medidas que no ámbito de saúde pública se adoten polas comunidades autónomas. E conclúe o informe que o control sanitario atribuído aos concellos atendendo a literalidade da norma autonómica debe encadrarse nunha mera función de vixianza do territorio do municipio e da súa poboación, ao tratarse da administración de maior proximidade, pero en modo algún este control pode implicar a adopción de medidas específicas que van máis aló dunha limpeza ordinaria. No que atinxe o ámbito educativo, razón o informe xurídico, a normativa vixente opera a transferencia de competencias na devandita materia a favor da Comunidade Autónoma de Galicia. Ao veiro da regulación contida na Lei Orgánica de Educación e na Lei de Bases do Réxime Local, o deber de conservación de centros de educación infantil, primaria e especial corresponderá só aos concellos, cando estes ostenten a titularidade dos mesmos, correspondendo ditas funcións á Administración Autonómica nos centros de titularidade autonómica. Ahora ben, no caso de que o legislador autonómico optara no exercicio das súas competencias polo ampliar as competencias das corporacións locais respecto á conservación e mantemento dos centros escolares con evidente carga financiera que esta ampliación conlevaría, a Comunidade Autónoma deberá por a disposición das entidades locais a correspondente provisión de medios económicos, materiais e persoais para o exercicio das mesmas. En definitiva, non pode máis que concluirse que en modo algún poden encomendarse ás entidades locais novas funcións e responsabilidades na conservación e mantemento dos centros escolares, independentemente da titularidade dos mesmos, sen a correspondente consignación orzamentaria para sufragar ditos gastos e sen a correspondente delegación de tal competencia, pois ao contrario supón unha vulneración da autonomía local constitucionalmente garantizada, así como a infracción da normativa básica estatal en materia de educación e de regulación das bases de entidades locais. Por outra banda, cabe recordar que a Xunta de Galicia foi perceptora de case 93 millóns de euros por parte do Estado, precisamente para adaptar os centros educativos á situación actual de pandemia, cando, na realidade, son os propios concellos os que están a soportar o importante sobrecuste que o exercicio dunha competencia que non lles corresponde e está a ocasionar. Concretamente, no caso do noso concello, vímonos na obriga de reforzar o persoal propio de limpeza nos centros educativos para poder facer fronte ás labores extraordinarias de limpeza e desinfección, medidas adoptadas en coordinación e colaboración directa co personal directivo dos centros e con cargo ao noso propio orzamento. Por exposto, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galicia a cumplir coas súas obrigas e responsabilidades no ámbito sanitario e educativo, dispoñendo de medios materiais e personais e de recursos económicos que sexan precisos para garantir que a volta a clase e o curso académico pode desenrolarse de maneira presencial, segura e con calidade.
No caso de que a Xunta de Galicia decida encomendar ás entidades locais novas funcións e responsabilidades en materia de conservación e mantemento dos centros educativos, proceda a delegación formal das mesmas e realice o correspondente consignación presupuestaria para sufragar tales gastos. E 3. Instar a Xunta de Galicia a que corresponda a compensación dos sobrecustos. Instar a Xunta de Galicia a que proceda a compensación dos sobrecustos que os concellos están a soportar como consecuencia dos gastos de limpieza e desinfección dos centros educativos. Esta labor de limpieza, este refuerzo en labor de limpieza, é onde se fixo no Coto unha persoa en Aro. No Coto unha persoa incrementouse máis horarios no resto do persoal. E en Aro unha persoa. Incrementouse unha persoa. Incrementouse o horario que tiña a persoa que estaba aquí. No IES? O IES, que IES? O IES, Xulia Magariños. A competencia completa. Ben, as recomendacións sanitarias en canto a limpeza dos centros veñen determinadas por parte dos ministerios, tanto de Educación como de Sanidade. Transcribindo literalmente a Xunta de Galicia as recomendacións. Según establecido no artículo 80, primeiro e segundo da Lei 8/2008 de 10 de xullo de Saúde de Galicia, as entidades locales exercerán as competencias que en materia sanitaria les atribuye a legislación de régimen local e as restantes que lles confire o ordenamento xurídico. Tendo en conta anteriormente manifestando e tratándose o CEIPO Coto e o de Aro dun centro de titularidade municipal, ten o Concello a competencia de asumir este reforzo de limpeza, xa que nos centros de titularidade autonómica, como ocurre co IES ou Magariños, é a propia Xunta de Galicia quen asume este reforzo. Acabame de dicir que non fixo ninguna actuación no IES porque non é competencia do Concello. Asimismo, os poñen na súa moción, cando, e cito literalmente, abro comillas, o abeiro da regulación contida na Lei Orgánica de Educación e na Lei de Bases de Régimen Local, o deber de conservación de centros infantil, primaria e especial corresponderá só aos concellos cando estes sostenten a titularidade deses centros, correspondendo entre as funcións a administración autonómica nos centros de titularidade autonómica. E cerro comillas. Para vostedes de que a Xunta de Galicia foi receptora de 93 millóns de euros por parte do Estado. Estaría mal tamén recordar que o Estado a devolución de máis de 300 millóns de euros que lle dera a Galicia e a que, espero que nos teña en conta ahora nos orzamentos e máis que non teña en conta no dinheiro que ven de Europa aos concellos. A única actuación de reforzo en limpeza e desinfección dos centros educativos foi a contratación dunha persoa para o CEIPO Coto e aumento de horario. Por outro lado, esta persoa era máis que necesaria xa antes da pandemia debido á carga de traballo que soportaban os traballadoras do CEIPO. E recordamos o equipo de goberno que recibiu fondos para paliar os efectos e consecuencias da COVID, así como o aforro que se fixo o non executar partidas contidas nos orzamentos por mor da pandemia, o que foi aprobado no pleno de 14 de setembro por unanimidade. Por anteriormente manifestado, non temos o noso voto en contra. Parece moi ben. Nós o único que estamos é instando a Xunta a que nos apoie, porque precisamente todos os cargos que viñeron para o Concello de Neveira foi da Diputación de Coruña. Mire vostede que casualidade. Se nós sabemos moi ben o que acaba de ler e o que levamos na nosa moción, que efectivamente é competencia do Concello. Por eso, nós evidentemente onde actuamos foi tanto no colexio como na Escola Unitaria de Aro. E nós reclamamos a Xunta de Galicia de máis financiación para asumir estes gastos a maiores que temos que ter os concellos, nada máis. E a Xunta de Galicia, a día de hoxe, simplemente enviou un material puntualmente durante o estado de alarma, agora se deixou de enviarlo, bueno, esta semana, confirmarnos que nos quedemos cas obras do que quedou das eleccións autonómicas. Que quedemos con el, que creo que hai unha caixa que ainda está aquí no salón de plenos, con ese material de sobra. Cando asumiu, ainda fai 2 semanas ou 3, outras 2.000 e pico mascarillas que viñeron do goberno central e que distribuíron a través das diputacións e da FEGAN, creo que sin mal non recordo. A parte dos 50.000 euros que a Diputación da Coruña destinou para gastos COVID dos concellos. Canto veo da Xunta de Galicia, 10 de hoxe? Me parece moi ben. Vale, pois non simplemente... Pois por eso mesmo. Se parece moi ben a mí, me parece moi ben. Perfecto. Pasamos a votación. Votos a favor, 7 votos, en contra, 6 votos, aprobas a proposta do PSDG PSOE.